Australia é unha cidade inhabitable. Ese territorio onde nos expulsan os nosos cando por algún ruxe-ruxe deciden que xa non lucimos tan bonitinhos como antes. É, claro, o castigo de non facer parte do grupo, un castigo moi habitual en política, e que Inés Armand experimentou polo menos de dúas maneiras, por un lado como militante e por outra parte como muller pouco axustada ás convencións sociais, nese sentido privado e amatorio.